que é o control da voz. Imagina a túa voz como un coche. Se non sabes conducilo ben, rematas tendo un accidente, sí ou sí. Controlar a voz é como aprender a manexar ese coche de xeito seguro e eficiente. Dominas a potencia, a velocidade e a dirección da túa voz para que transmita exactamente o que queres dicir. A clave está na respiración, xa que a respiración é o motor da túa voz. É como a enerxía que fai funcionar o teu coche. Se respiras mal, a túa voz vai soar débil e cansa, pero se aprendes a respirar desde o diafragma, a cousa cambia. Ao inspirar, o diafragma contraese e baixa e deixa que os pulmóns se enchan de aire de xeito máis completo. E ao expirar, o diafragma, controlado polos nosos músculos abdominais, reláxase e o aire sae dos pulmóns. E por que é tan importante? Porque che dá máis aire, máis potencia e máis control sobre a túa voz. Ademais, axúdache a relaxarte e a proxectar unha imaxe de certa confianza. Coordina corpo e voz. A voz non é só cuestión de cordas vocais, tamén influe moito a postura e a relaxación do teu corpo. Se estás tensa ou tenso, a tua voz sonará tensa. Así que antes de falar, tenta relaxar ombreiros, pescozo, mandíbula e ponte dereita ou dereito. Unha boa postura vai te axudar a proxectar a tua voz de xeito máis efectivo. Domina os matices da tua voz. A voz non é só volumen, ten moitos matices, ton, timbre, intensidade, duración. Si lle les un conto a un neno, non lle contas igual unha pasaxe na que o dragón ataca o castelo coas mortíferas laparadas de lume saindo da súa boca, que o paseo de dous namorados nun campo de margaridas e rodeados de bolboretas. Claro que non. Do mesmo xeito que un intérprete, ti podes tamén modular a túa voz para crear diferentes efectos e emocionar a túa audiencia. Proxecta a túa voz sen esforzo. Se queres que te escoiten ata na última fila, proxecta a túa voz. Non se trata de berrar, senón de dirixir o son cara onde queres. Imagina que estás a falar a través dun megáfono, pero sen o megáfono. Concéntrate en dirixir o son cara adiante e cara arriba. Cando falas con seguridade, os demais tómante máis en serio, enténdete mellor e evítanse posibles malos entendidos. Unha boa comunicación é a clave do éxito en calquera ámbito. Falar con claridade e fluidez faite sentir máis relaxada ou máis relaxado. Polo tanto, como podes mellorar a túa voz? Pois, adica uns minutos cada día a facer exercicios de respiración e vocalización. Grábate, escoita como soa a túa voz e trata de identificar os teus puntos fortes e os débiles. Bueno, e paso ben. A voz é como un instrumento musical, así que explora todas as súas posibilidades. Dominar a túa voz é como aprender a tocar un instrumento. Con práctica e paciencia, os resultados vante sorprender.